Ola, son Teresa, son da Asociación Damas de Casa de Rois e hoxe vou preparar a empanada de millo. Vamos facer dúas pequeniñas e depende a cantidad de farinha, tanto que sea unha grande como unha pequena, se despois vai na cantidad. Ora, primeiro, bota a farinha de millo. Esta pouquinha deixa para botar de por aí. Un kilo de farinha de millo. Medio kilo de centeo. E revolva toda. A revolver para que se vaya xuntando as dúas fariñas. Ahora botamos ya levadura, que serán 50 gramos, máis ou menos. E ahora poñámonos a amasar. Botamos ya fervín agua, que estea ben quente, con pouco de sal no fondo. E ahora vamos a amasar. Eu amaso ca man, xa extraio lavadiñas e nada de cucharas. Meu aquí le da amasala así. Botar de ajo hasta que quede un pouco blanduchinha. Esta non é como a de trigo. Eu esta sempre amaso así nunha bañeriña, porque nada máis que ya hai que dar así unhas cuantiñas voltas. E de trigo xa ten outro xeito para amasar. Así a masiña, boto unha pouca desta por riba, tapámola con paniño e que le vede hasta facela. Bueno, ahora estou preparando a cebolinha, botei unha ariña de sal, preparo a cebola que estea ben puchadinha e ahora estou lle botando pimento. Podo selle botar só o pimento rojo ou botar o pimento verde e rojo mezclado. Bueno, ahora xa teño o pimentiño aquí botado, que poche un pouquinho máis, e depois por último botamos o bacalao que xa temos aquí preparado. E nada máis, botamos un papelinho de azafrán, aquí a cebolinha, coñer un pouco de color e listo para facer a empanada. Un pouquinho deste aceite mesmo de facer a sal rallada no fondo da lata. E agora vamos collendo a masa e vamos estirando. Empezamos así, temos dous tenedores aquí e vamos dando así para que quede estiradinha e apilada. Cada un faina como o quere, o máis gordiño, o máis delgada. Espera que a piña de baixo vai así ben aqueladinha. Bueno, agora vamos a botar a sal rallada toda que fixemos, e de bacalao. Vamos a empezar a repartir así. Ora empezamos ca capiña de arriba, é un pouco máis difícil ca de abaixo, para estender, pero bueno, así con dous tenedores, e así vais estendendo moi ben. Cando facían nosas nais, a capa de arriba facían de outra maneira, que collían cada cachiño na palma da man e aplastábana e colocábana, iban así colocando. Pero
Nos ahora aquelámosla así mellor co tenedor, que nos vai aquelando mellor. Bueno, este é o resultado, como quedaron as empanadas, ben as vedes. Ahora vamos a meter ao forno. O forno ten que estar ben quentinho, sobre 40 minutos ou así. E esperemos que salan ben. Bueno, esta é a empanada que fixen de bacalao. Xa vedes como saleu. Espero que vos guste. E hasta outra que fagamos outra cousa.